Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a este live. Dedicamos estas semanas previas ás eleccións europeas do 25 de maio a coñecer os candidatos galegos nestes comicios e as propostas que fan dende as súas formacións. Hoxe é a quenda de Ana Miranda, a candidata do Bloque Nacionalista Galego. Señora Miranda, moitas grazas por aceptar unha vez máis o convite que lle fai Correo Televisión. Pois moitas grazas a vos por convidarme, encantada de estar aquí. Bueno, logo de tantas entrevistas, supoño que xa está afeita ou que xa está resignada, creo que é a palabra máis correcta neste caso, a ter que explicar en cada unha delas por que o BNG concorre a estas eleccións europeas da man de Bildu, non? O feito de ter que dar esas explicacións adicionais, como no seu día advertiu xente do propio BNG, parece que ven demostrar que non era a mellor opción. Non, non, para nada. A cuestión é simplemente que nós concurrimos ás eleccións europeas cunha candidatura que permite que teñamos representación, porque o feito de ir coaligados non é unha casualidade, faise precisamente para poder ter representación e, ademais, nun contexto que é unha circunscripción estatal que dificulta cada vez máis aos partidos nacionalistas ter representación e, polo tanto, ademais coa reducción de escanos do Parlamento Europeo de 64 a 54. E, polo tanto, nós concurrimos cunha forza que ten en Euskadi pois 127 alcaldías, 1100 e pico concelleiros e concelleiras, que goberna unha diputación que é a máis rica pois do País Vasco e ao mesmo tempo que ten 7 escanos en Madrid. E, polo tanto, está formada por 4 organizacións políticas, coas que dúas xa traballamos nesta legislatura no Parlamento Europeo, que son Euskal Alkartasuna e Aralar, e o BNG vai facer a súa propia campaña, coa súa propia papeleta, encabezada, digo así modestamente, por unha muller nacida en Cuntis. Como a min. Sí, nacida en Cuntis, pero... Criada en Vigo, pero nacida en Cuntis. Sí, é criada en Vigo, con experiencia abundante para defender os temas en Bruxelas e tamén, pois, eso é o que se trata, que Galiza vai a ter un escano propio, un escano de seu, a través do Bloque, como fixo todos estes anos, pois defendendo os intereses galegos en Europa. É certo, como di vostede, no que insisten en que van ter a súa propia papeleta que se atope a xente cando vai a votar por a BNG e por a Ana Miranda, non? Pero tamén é certo que a xente que vote BNG votará tamén Bildu, non, obviamente. A xente que vota BNG, aquí vota BNG. E digo así claramente porque a xente que vota Bloque en Galiza vota unha candidatura galega encabezada por Ana Miranda, formada por xente moi representativa do país, entre eles Uso de Toro, Camilo Nogueira e moitas outras persoas da sociedade, sobre todo da sociedade maltratada e machacada. Eso tamén hai que decirlo, a nosa candidatura está formada por persoas que son a representación desta crise, por lo tanto, os votos que vayan para o Bloque na papeleta encabezada por Bloque e que pon solamente BNG, son votos para o BNG, porque compútanse aquí, e logo súmanse ao cómputo xeral a nivel estatal. Cree que os galegos, despois de todo o que se está a dicir sobre esa alianza con Bildu, que sei que vostede que non comparte, non, e que trata de explicar de outra maneira, pero logo de esas mensaxes que van transcendendo, pois de que sempre quedan esas dúbidas sobre o posicionamento de Bildu ante a violencia, esas cousas, esas mensaxes que van cuallando, cree que aínda así o galego vai entender que o útil é votar o BNG entón? Primeira cuestión, o útil é votar a BNG porque o BNG defendeu os intereses galegos en Bruxelas. O Partido Popular interesa moitísimo dar esa mensaxe porque así non fala de corrupción, así non fala da situación no Concello de Santiago, así non fala dos sobres B, así non fala que van de vacacións con narcos, así non fala de outras cousas e, sobre todo, non fala do desemprego, que hoxe xa é demencial, non? As cifras de case 300.000 galegos e galegas en paro. A nosa candidatura, insisto, esta coalición está formada por forzas democráticas, porque senón non se poderían presentar as eleccións, como di a lei de partidos, con forzas que están reivindicando a paz, como é o caso de Bildu, que está formado por 4 organizacións políticas que reivindican a paz, que son forzas de esquerda, que teñen no seu país casi 400.000 votos e que, ademais, están con apoio da cidadanía. E, polo tanto, incluso o PP vota con Bildu. Eu teño que lembrar que este mércores pasado pois apoiaron a candidatura de Euskadi como cidade 2016 candidatura, non? E tamén pois apoiaron no Concello de Vitoria a declaración contra a nuclear de Garoña.
e apoiaron no Concello de Rentería un proceso pois, de diálogo. Por lo tanto, o PP é incoherente. Está dicindo estas cousas, primeiro, para non falar da corrupción, e segundo, o PP é incoherente porque o PP vota con Bildu, porque Bildu é unha forza democrática, e non hai nada que ocultar. Entón, que está acontecendo? Que determinadas empuxes do PP e tamén determinados medios de comunicación están transmitindo unha imaxe totalmente errónea, e o BNG nunca concurriría con unha forza que teña dúbidas. Bildu condenou expresamente violencia e unha forza pacifista, tan pacifista como é o BNG, que sempre condenou os casos de violencia. E ademais están nos estatutos dos 4 partidos integrantes. Hai que lembrar que o primeiro presidente do País Vasco foi o señor Garaikoetxea, que tamén foi eurodiputado cando foi o señor Fraga, e, por exemplo, o señor Fraga pois nunca condenou o franquismo, e, sen embargo, tivo un proceso de reconversión en Galiza, de vir a presidir aquí a Xunta durante tantos anos, e nunca condenou o franquismo. Os 4 partidos integrantes en Bildu, por suposto que condenaron o terrorismo, pero, ademais, que son forzas que están tendo o apoio da cidadanía, é a segunda forza de Euskadi, e nos, pois, xa che digo, vamos a facer unha campaña galega, estamos facendo, estamos percorrendo o país e, ademais, creo que sabemos facelo. Como se vai facer o reparto do escano? O número 1 da candidatura de H. Bildu, vostede é a número 2, se logran 2 escanos non hai problema, se logran un... Eso é o que temos que ir. Bueno, eso é o que hai que ir, pero as enquisas non llos dan, non? As enquisas son o que son e moitas veces se equivocan, pero se logran, por exemplo, un escano, como se faría ese reparto? En función dos votos, por eso decía antes que na medida que o Bloque teña máis votos en Galiza, vai ter máis tempo de representación no Parlamento Europeo. Nesta legislatura tivemos máis de 100.000 votos, e eso significou 18 meses de escano. Moi produtivos, logo falaremos diso, sí. Sí, encantaríame, de logo, poder contar o que fixemos. Nesta legislatura pois foi proporcional tamén aos votos. Na seguinte legislatura empezaría o primeiro eurodiputado e logo hai unha rotación, e deso se trata. O escano do BNG pode saír, e o voto útil en Galiza sería para o BNG, sería para unha forza nacionalista de esquerdas que pode ter representación se ten máis votos en Galiza, porque eses votos computarían para ese reparto proporcional do escano. Esa alianza con Bildu, como decía vostede, foi moi cuestionada polo Partido Popular, con maior ou menor intensidade en función dos dirigentes que falaran, logo houve tamén así algunha especie de rectificación. Agora, o argumento que se esgrime é que partidos como o seu non pintan nada en Europa. Vostede que responde? A mí dame risa. E dame a risa porque que papámolos con iniciativas. E, ademais, dino as estadísticas do propio Parlamento Europeo. Póñolle un exemplo. O candidato do Partido Popular, o candidato galego, fixo 217 iniciativas segundo o rexistro do Parlamento en 10 anos. A candidata do BNG fixo 264 en 18 meses. É unha proporción moi significativa, non? 264 fronte a 217. Xa non é só iso, é levar ali os sectores productivos, é levar ali o país, é defender todas as cuestións. Eles xogan coa idea, o PP está sempre xogando con esa idea falsa de que o tempo de escano, non? Pero de que lle serviu a Galiza ter escanos de 5 anos que non fixeron nada polo país, nin por parte do PP, nin por parte do Partido Socialista? De que lle serviu? Pois é moito máis productivo un escano como foi o escano do Bloque, que en ano e medio conseguiu levar ali a falar o sector pesqueiro coa comisaria, a levar o sector gandeiro e agrogandeiro e de todos os colectivos agrarios a falar co director xeral, Xosé Manuel Silva. Serviu de levar os preferentistas a defender o seu caso na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo. Agora os emigrantes retornados, que xa presentei a denuncia precisamente a semana pasada. E serviu tamén para traer unha misión de investigación das rías galegas, que sen dúbida foi obra nosa. Si é certo que os que deciden son os dos grandes partidos, non? E moitas veces votan no mesmo sentido, non? Por suposto, o 70% das votacións no Parlamento Europeo son ti, eu, e votan igual. Analízalas en cuestións, sobre todo, macroeconómicas, e as votacións son iguais. Un grupo como o noso, o Bloque, está integrado no grupo Alianza Libre Europea Os Verdes, é un grupo formado por grupos nacionalistas, no que está, por exemplo, o Partido Nacionalista Escocés, o Partido de Gales, os nosos compañeros corsos, cataláns, vascos. Nese sentido,
nós, cos partidos ecologistas, pois resulta que votamos no Parlamento Europeo e podemos tamén influir na decisión, porque esta legislatura fomos o cuarto grupo da Eurocámara, entón podemos influir. O que importa é estar no Parlamento Europeo para falar dos problemas de Galiza, para falar tamén da situación social que vive tanta xente, do empobrecimento, da exclusión social, e non importa tanto tempo, senón como fagas. E nós xa demostramos que somos capaces en ano e medio de representación, que non é só un ano e medio, porque en base aos nosos acordos parlamentarios, o BNG sempre ten esa representación de presentar iniciativas. Por exemplo, cando Oriol Junqueras foi o primeiro eurodiputado, presentamos iniciativas a través del. Agora pasaría o garante. mesmo, no caso de que... Sí, por suposto, pero son iniciativas propias de Galiza nas que hai un acordo tácito de que teñen que ser presentadas sí ou sí, igual que fixemos nós cos demais, non? Eso significa que o PP gustalle moito falar deste tema porque así evita falar insisto, da corrupción na que están nestes momentos, non? Ademais, a primeira persoa que saiu co tema, curiosamente agora está baixo dúbidas, non? Que foi a señora Paula Prado, así que eu creo que se preocuparan Foi a máis... máis dura tamén, non? Sí, pero tivo que ser incluso pois, rectificada. Creo que se preocuparan máis do traballo deles ou do traballo que non fan, creo que era mellor, porque é verdade que no BNG, no Parlamento Europeo, comemos esas papas en un número de iniciativas e, sobre todo, en levar al día a xente realmente que está sufrindo, que está excluída, que está pisoteada, e que non quere máis usurpación de dereitos, nen máis pisoteo, como están facendo, no? Que están roubando directamente o pan da xente. É así. Din vostedes que PP e PSOE aceptan as medidas que impón a Troika, pero realmente hai marxe de manobra para facer as cousas noutro sentido. Temos o caso de Francia, Hollande ganou as eleccións con esa mensaxe de que era posible outra Europa, outra maneira de gobernar, e logo, tivo que poñer en marcha ese plan brutal de recortes, 50.000 millóns de euros. Entón, cal é o marxe real de manobra para conseguir outra Europa? O marxe real está, sobre todo, en facer políticas activas de emprego, plantexar un apoio aos sectores productivos, como podería ser o caso galego, co sector da pesca, co sector industrial, co apoio aos autónomos. Os autónomos representan neste país o 80% da economía real. As pequenas e medianas empresas, as microempresas, que son a maioría. Nós fomos capaces de introducir un concepto nos fondos de cohesión, que foi o concepto de microempresas, que son menos de 50. Neste país creo que a maioría, non? Sen dúbida. Eso significa que poden recibir tamén fondos de cohesión, ser apoiadas. Nos pedimos tamén en Madrid que, no caso dos autónomos, existira un sistema de flexibilidade no pago das cuotas, a seguridade social, medidas que poidan garantir un pouco de fluidez na economía. O que non é lóxico que haxa un rescate financiero de 41.300 millóns de euros para o Estado español, aceitado totalmente coa cabeza, tanto por PP e por PSOE nese pacto de Europa do Congreso dos Deputados, e que eso non revirta na economía, non revirta neses autónomos, non revirta nestas PEMES, non revirta tampouco nas familias, como se está vendo que está tanta xente afogada, non? Neste país hai 653.000 persoas en risco de exclusión e pobreza. Estos son datos da Rede Galega contra a Pobreza, e non é unha broma. Entón, contra esas medidas, investir en economía productiva, eso é fundamental, e, sobre todo, luitar contra a pobreza. Agora van a vir moitos fondos de cohesión novamente, bueno, moitos non, a metade dos que había, aínda que o señor Feijóo o dé por un triunfo. Nesa recepción de fondos, eu creo que o Fondo Social Europeo tiña que ter dúas medidas claras. Primeira, creación de emprego, e segunda, unha medida clara de loita contra a pobreza. Dar alimentos é o principal, darlle comida a xente. Hai persoas que non poden estar mercando xa comida. En Vigo temos máis de 17.000 persoas que xa non teñen posibilidades de mercar a comida, de mercar alimentos. É terrible, é algo que non pasara en moitos anos, non? As cifras son efectivamente tremendas. Sorpréndelle a vostede que o PSOE insista nestas semanas previas ás eleccións esa mensaxe de contra os recortes, contra a Troika, esa mensaxe moi social. Cree que esas son as súas verdadeiras intencións ou hai un programa oculto, como din, por exemplo, en Izquierda Unida? A ver, no Parlamento Europeo a forma de votar, sobre todo o Partido Socialista Europeo, en concreto o Partido Socialista Español, non foi nada diferente do Partido Popular. Diferenciáronse o mellor en cuestións de dereitos humanos, pero nas grandes macropolíticas, no sistema bancario europeo, nos memorandos de entendimento, nas cuestións, sobre todo, de control da Troika,
non se diferenciaron tanto. E a mí pareceme que simplemente teñen que captar un voto neste momento, teñen que reforzar a idea social, e están facendo un chamamento polo medo a perder representación, polo medo a perder votos, e polo tanto están facendo clichés de propaganda política, pero que cando gobernan logo non se executa. Vémolo en Francia, vímolo aquí, e a mí pareceme que é simplemente unha maquillaxe electoral, como moitos paracaidistas que veñen agora na campaña electoral a decir moitas cousas, pero que logo non aplicaron en moito tempo, non? Eu creo que a xente hai que lembrarlle que o Bloque é coherente aquí, é coherente en Madrid, é coherente en Bruxelas, acabamos de velo co sector naval, na iniciativa que se presentou, acabamos de verlo tamén co tema das preferentes, como nós votamos sempre o mesmo en todos os parlamentos, estamos defendendo esa economía productiva, eses dereitos colectivos sociais, que non haxa recortes, e eles van oscilando. E remítome tamén á reforma da Constitución de 2011 para adaptar os tratados que impoñían que a débeda sexa o obxectivo primordial de cumplimento dese artigo 135, no que para aí non houbo reparos en reformar a Constitución e no que consentiron PP e Partido Socialista. Entón, consinten nos recortes, consinten que a política de pagamento da débeda, unha débeda que é totalmente ilexítima e que deberíamos de desobedecer, é a que está impoñendo a reforma local, recortes no sistema de educación, no sistema da xustiza, recortes tamén no que é as políticas de sanidade, que están impoñendo un afogo á cidadanía que está deixando todo o mundo cao, non? No caso do BNG cuestionase, como dicíamos antes, esa alianza con Bildu, se é positiva ou non pro Bloque a nivel de resultados electorais, non se cuestiona a candidata, algo que se pasou, por exemplo, noutras formacións. Penso no exministro José Blanco, número 10 da lista do PSOE, non? Falouse durante moito tempo se sería ou non un bo candidato ao Parlamento Europeo. Penso en Francisco Villamón, número 8 da lista do PP, non? O que se lle achaca a súa pouca vinculación con Galicia. No seu caso, iso non está en debate, que dicir, dase por feito que Ana Miranda é unha boa candidata. Isto dase por feito mesmo dende outras formacións, non? Supoño que a nivel persoal é moi gratificante, non? Pois moitas grazas, a verdade. Moi agradecida por esta valoración ou pola valoración que poida facer outra xente. Nós no Bloque temos moi claro que esta candidatura non é só unha candidatura do BNG, é unha candidatura de país, é unha candidatura galega, sen ataduras a Madrid, que decide polos galegos e polas galegas, e iso é o que ten que importar. O tema da coalición é secundario e, ademais, insistir nesa idea constantemente eu creo que é para ocultar o noso traballo sempre, cando o PP sigue, para ocultar o noso traballo. Se nós fomos quen de modificar moitas cousas e de facer un traballo que eles non fixeron en todos estes anos, é por iso que cuestionan, non? Entón, o que me parece bastante significativo é que se o noso traballo foi ben valorado é porque conseguimos chegar tamén á cidadanía, conseguimos levar ali os problemas e conseguimos mover cousas, que iso é importante. Dicíame outro día en Lugo uns emigrantes retornados, eu a verdade é que nunca votei o Bloque, pero nestas eleccións vou votar o Bloque, porque fostedes os únicos que levastedes o noso caso a Bruxelas, e a Madrid, e ao Parlamento Galego, estades con nós nas rúas, iso é moi importante. Nós non aparecemos nunha campaña electoral, nós estamos todo o tempo cos colectivos sociais, nós somos parte dese pobo, non é que agora veñamos a predicar que que vamos a defender o pobo galego en Europa, non, é que nós somos parte dese pobo e estamos defendendo as políticas contra estes recortes e contra a Troika. No caso de Millamón e de José Blanco, atrévese a dicir vostede así con rotundidade que non van defender os intereses galegos en Europa? Eu non sei o que vai facer o señor Blanco porque aínda non chegou ali e, polo tanto, non teño constancia do que poida facer ou non, pero sei como actúa o Partido Socialista ali e tamén sei como actúa o Partido Popular ali, cando chama a Madrid, chama a Rubalcaba ou chama a Rajoy e cambian de opinión, porque o mellor o que non é bo para Galicia é bo para Andalucía, como pasou coa flota cefalopodeira de Mauritania. Entón, o que iba a sair dunha maneira, ao final saiu de outra, e nós temos a flota amarrada en Marín, cando, en principio, pois a idea era que se incluíran eses 24 barcos cefalopodeiros. Entón, eu remito aos feitos, nada máis. E os feitos foron que cando se quere deixar a Galiza tirada, o Partido Popular e o Partido Socialista fixérono. Entón, esos son os feitos. Ser galegos, ir de galegos,
Tamén nas institucións significa non ter ataduras e defender sempre os intereses hasta o último momento, sen ter que estar recibindo chamadas de teus xefes de Madrid para que digan nos a que nos debemos é o povo galego. E debémonos, ademais, con total responsabilidade. E imos sempre a pelexar e a loitar polos dereitos galegos, polos dereitos sociais, por evitar que nos sigan impoñendo estes recortes, non, a cidadanía. Eso é o que me remito, non, aos feitos de ver que non defenderon suficientemente, non? Eu a nivel persoal non entro, non teño esa forma de proceder en política. Lidia Senra, pitolle valoración tamén política, número 5 da lista da Esquerda Plural, a candidata da marca AGE, a proposta de Anova, que lle parece? Parecelle unha boa candidata? Bueno, non entro a valorar as cuestións de se son uns ou mellores candidatos, eso terá que decidilo cada organización política, como decidiu, e tamén pois, os votantes, ainda que sabemos que ás veces non funciona tanto o concepto de se és un bo candidato ou non, senón a propia marca partido, non? Entón, eu coñezo hai moitos anos, ela foi militante do Bloque Nacionalista Galego moitísimos anos, e de eso pois tive a ocasión de tratar con ela, e non teño nada que decir no nivel persoal, ni moito menos. Somos mulleres, ademais, e eu como muller, pois, o gallá saíramos as dúas, non? O gallá saíramos as dúas, eso sería o lóxico. No sentido que, cantos máis galegos haxa no Parlamento Europeo, a ver se por fin exerce alguén de galego, ainda que non sei, pois as ataduras á Esquerda Unida, de feito, supoño que non lles fan moita falta os votos galegos, sino que cos votos de Murcia, pois xa pode ter máis ou menos un resultado máis ou menos, dependerá, non? Ela di que vai representar as clases populares galegas, vostede di que a súa é unha candidatura de país, faría o mellor Ana Miranda que Lidia Senra? Eu non quero entrar neso, eu son da clase popular, meus pais son traballadores de Vigo, somos emigrantes da aldea, viñemos de Cuntis para a cidade como tantas familias, o 90% da sociedade galega somos de orixe da aldea, non? E aparte, con orgullo, con moito orgullo. E, polo tanto, pois, grazas a traballar, como foi o caso dos meus pais, a traballar, meu pai estivo 3 anos en desemprego en Vigo, cando foi a reconversión naval, nos non somos da aristocracia, por suposto, somos tamén das clases populares, das clases traballadoras, e a maioría da xente o BNG é así. Pero, ademais diso, ademais de representar eses intereses da clase traballadora e das clases populares, evidentemente, son é que leva dicindo o BNG moitos anos, Nos temos xa a garantía, dende 1999, de representar a Galiza no Parlamento Europeo. Primeiro con Camilo Nogueira, despois comigo, e o Bloque demostrou sempre que Galiza primeiro, Galiza sempre nos intereses de defensa no Parlamento Europeo. Entón temos xa esa experiencia e por iso decimos candidatura de país, candidatura galega, candidatura de país galega sen ataduras a Madrid, non? Porque sabemos que eso funcionou e que fixemos un traballo bo dende 1999, xa 2 eurodiputados galegos, ademais de Vigo, que curioso, Bueno, hai unha semana sentada nesa mesma cadeira, dicía Lidia Senra que o BNG non é o inimigo a combater nestas eleccións. O mellor pro BNG, AGE, non digo o inimigo, pero si é un contrincante moi importante nestas eleccións, non? A ver, nestas eleccións, o que é importante, insisto, é esta candidatura galega de país que non ten ataduras. Eu xa teño as miñas dúbidas da outra candidatura, no sentido que vai nunha candidatura que ten o epicentro en Madrid e que, polo tanto, a nosa pois non a ten, ten o epicentro en Galiza, levamos traballado no Parlamento Europeo dende 1999 e nós faremos o noso traballo, non estamos competindo con ninguén. O que facemos é un chamamento aos nacionalistas desta terra, aos nacionalistas de Galiza, que esta candidatura non ten ataduras a Madrid, sabe representar ao pobo galego en Bruxelas e tamén deso se trata, non? É un chamamento tamén ao voto nacionalista que se sinta cómodo, que sinta unha voz amiga nesta candidatura e nese sentido, pois, cada un que faga o seu e aí non me meto máis. E iso que din vostedes de que hai xente de Anova que vai volver ao BNG ou que lles din que lles van a apoiar nestas eleccións europeas, isto dino por provocar, por crear tensión electoral, un pouco de ambiente ou teñen datos? Temos, no caso de persoas militantes de Anova que non estiveron de acordo coa fórmula electoral plantexada e máis tamén coa forma como se fixo, sobre todo no xeito de
que foi un pouco forzado todo, non? Pois temos chamadas, temos contactos, temos persoas que se dirixiron a nós, militantes actuais de Anova, e que din que van a votar por unha candidatura nacionalista, como é a candidatura do Bloque. Eso non significa que vayan a voltar, porque ademais hai que respetar a militancia de cada un. Pero sí, xa temos chamadas e hai incluso pois, moita xente que nas redes sociais xa se posicionou públicamente. Persoas significativas, ademais, e outras pois, que transmitiron a súa opinión e que van a apoiar a candidatura do Bloque porque sinten que é unha candidatura nacional. Bueno, isto anima, non? Sí, anima o feito de que haxa nacionalistas que neste país non queren ser dependentes de forzas estatais e anima o feito de que en Europa o feito de defender a nosa nación que fora ben visto tamén o noso traballo porque eu quero lembrar que no ano 2009 moitas ou seguramente case todas me atrevo a decir das persoas que marcharon do BNG e que agora están tanto en Compromiso por Galicia como en Anova evidentemente votaron a esta candidata. Votaron a esta candidata, propuxeron a esta candidata, de feito. E, polo tanto, este escano, eu non me parei de repetir que este escano, nestes 18 meses, este escano foi o escano galego, e tamén era un escano seu, foi seu escano. De feito, moita xente, pois sempre contactaba e decía moi ben o traballo que estades facendo porque nos representa. Eso é bonito escoitalo, porque é o feito de que foi útil. E, ademais, no momento final da despedida do escano, tamén se lle agradeceu ás persoas que no seu día tamén apoiaron. Hai que ter grandeza política para ver todo en contexto. Nós non queremos aproveitarnos das fortalezas ou das debilidades, neste caso, de ninguén e desas contradicións que poidan ter cara un nacionalismo ou unha denominada esquerda rupturista, que a min que me expliquen o que significa, porque non acabo de velo, non acabo de ver o concepto, nin moita xente o acaba de ver, creo, senón o feito de que aquí hai unha coherencia de país, hai unha coherencia de defender os intereses galegos en Europa cunha visión de esquerdas. Nós sempre fomos de esquerdas, non hai agora tampouco que cuestionar eso. Xa o dixo outro día, que non hai ninguén máis de esquerdas que o BNG en Galicia, que levamos anos, que levamos anos aquí pataleando, pelexando polas cuestións dende logo sociais e levamos anos, non? Entón, e se volve ser elixida a eurodeputada, que é o máis urxente que hai que facer neste momento? Pois onte mesmo estaba no Concello de Barreiros nunha explotación falando con labregos e o máis urxente, a primeira medida é insistir xa de cara ao Consello de Ministros de decembro na creación urxente dun fondo de compensación lácteo para as explotacións agrarias galegas que son altamente dependentes do tema do leite, porque en marzo de 2015 rematanse as cuotas. Primeira medida. Segunda medida, que os fondos de cohesión, sobre todo os fondos do Fondo Social Europeo, ataquen a pobreza, ataquen a fame que está vendo neste país tamén, recollendo do lixo en vilas pequenas incluso, xa non en cidades. Eses fondos de cohesión, nomeadamente o Fondo Social, poden ser empregados para combatir esa exclusión social. En terceiro lugar, no Fondo Europeo Marítimo de Pesca, no que traballamos nesta legislatura moitísimo, que se teña moi en conta a situación do reparto das cuotas e, ademais, na negociación do Consello de Ministros de decembro, a cuota da xarda, que nos ten preocupadísimos, acabamos de estar en Xada tamén. E, por suposto, pois medidas de combate medidas de creación de emprego para esta mocidade que emigra, non? Nos acabamos de pedir unha medida no Parlamento Europeo, dirixida á Comisión Europea, para chamar a atención do fuga de talentos, do brain drain que está tendo Galicia neste momento como un dos países europeos que está fuxindo moita máis xente expulsada por unha política da Troika, por unha política do PP e ademais por unhas cifras ocultadas de maquillaxe así pseudoelectoral, non? Que queren negar a evidencia da fuxida de mozos e mozas, pero que hoxe mesmo pois vemos como 300.000 galegas e galegos están en desemprego sen contar a xente que xa marchou. Non son poucas cousas, Non son poucas, digo. Eso un décimo do que teño pensado facer. Porque deixei moitas cousas no camiño aínda, como para rematalas. Entón... Temos pouco tempo, temos que ir pechando. Teñen vostedes que facer unha campaña moi austera a nivel económico, non lles queda máis remedio. Isto vai repercutir negativamente en algo? Isto supón deixar algo sen poder facer?
Non, eu creo que esa campaña austera contra a austeridade, precisamente contra os recortes, é tamén o feito de dirixirse máis pois, en pequenos grupos, en reunións máis directas, en estar pisando terreo. Levamos 2 semanas e media de campaña, máis de 7.000 kilómetros, con grandes rutas de arriba para baixo para falar con todo o mundo. Entón estamos facendo unha campaña moi directa, moi humana, e ao mesmo tempo moi que reflexa pois a conformación desa boa candidatura que levamos, que está formada por preferentistas, por o presidente da Asociación SOS Sanidade, que tanto loitou polos dereitos contra os recortes, que está formada por xente do naval, tamén do sector agrario, por mocidade de aquí e emigrante, que está conformada polo mundo da cultura, como Isabel Risco ou Suso de Toro, e por tanta outra xente do feminismo, por exemplo, que nos opoñemos a esta Unión Europea antidemocrática, antisocial, nos opoñemos a que nos pisen, nos rebelamos ante esta situación e, sobre todo, decimos que non queremos obedecer un mandato da Troika que nos está manipulando e que o PP pois, está tan áxilmente executando, non? E, polo tanto, pois, creo que levamos o orgullo de país, que levamos orgullo de nación tamén, somos mulleres e homes que temos ilusión, que queremos facer unha Galiza distinta, tamén nunha Europa diferente, e sobre todo combatir esta forma de facer política corrupta nosa en unha candidatura limpa. Bueno, pois desexámoslle moitísima sorte nesta carreira electoral, que vemos que vai ser moi intensa, alo menos por o BNG, e tamén xa dende o punto de vista de moverse, non? Efectivamente, por todo o que van facer. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, moita sorte. Pois moitísimas grazas, de verdade. Queda, por suposto, convidada a volver, Teña ou non escano, agardemos que sí, por suposto. Encantada, e sempre en clase turista, que debe de ser das poucas. Non falamos diso, pero deixámoslo para Debe outra. de ser das poucas, Seguramente incluídos membros da denominada esquerda. Seguramente non atopa moitos eurodeputados, non? Na clase turista, imagino. Pois a verdade é que cando eu pasaba para as filas do final para vir a Galiza ou para ir dende Galiza lá, te levaba sorpresas e xa digo, incluso da esquerda rupturista. Bueno, pois deses privilexios dos eurodeputados falaremos se vostede quere noutra futura entrevista. Claro, eu estou contra deses privilexios como así defendín sempre, pero me encantaría poder explicalos, sí. Bueno, pois eso quédanos para outra. Moitísimas grazas, Ana Miranda, por acompañarnos hoxe, un placer. Moitas grazas. Grazas a todos por seguirnos. A semana que ven falaremos con José Blanco, número 10 da candidatura do PSOE a estas eleccións europeas. Grazas a todos unha semana máis por estaren aí.